día a todas y a todos. Pois en Ourense, a Riada de Veciños avanza cara ao Concello e o fai cunha proposta clara de goberno. Un proxecto que nace dos veciños e que é para os veciños. É un equipo liderado por 30 persoas que asumides con responsabilidade o cambio. E desde hoxe, parabéns. Son de xa candidatos oficiais para participar no proceso de eleccións primarias que definirá, por unha banda, o candidato á alcaldía e por outra banda, a lista que configure Ourense en Común. Unha lista que definimos como plural. Unha lista lexitimada veciñalmente. Pero, sobre todo, unha lista honrada e transparente que loitará por construir en positivo o futuro tanto da nosa cidade como das vindeiras xeracións. Formardes parte da mesma profesionais, parados, xubilados, estudantes, en definitiva, persoas do común que queren anegar as bellas formas de facer para que emerxa a xustiza social, que emerxa a igualdade veciñal e que tamén emerxa a democracia participativa. Desde o Comité Electoral pedimosvos que sigades camiñando xuntos e que o fagades cooperativamente. Non vos deitedes sin escoitar a un só veciño de calquera recuncho de Ourense e os seus problemas. Aplicade o fair play, xogade limpo durante o proceso, porque estamos completamente seguros de que estades escribindo a historia de Ourense. Pensade que seredes os privilexiados de formar parte da primeira lista que se presenta ao Concello de Ourense deseñada polos veciños e non organizada por as cúpulas partidarias. Pero iso, tamén significa altas doses de corresponsabilidade e de cumprir co contrato social. A campaña para todos vós comezará o mércores día 4 ás 9 da mañá e rematará o venres 13 de marzo ás 8 do serán. A votación se fará de xeito presencial durante a fin de semana do 14 e 15 de marzo. Tende por seguro que o día 24 de maio chegaremos á Praza Maior e florecerá a ilusión e a esperanza. Adiante Ourense en Común e adiante a Marea Ciudadana.